Boas tardes. Co gallo do Día da Muller imos ofrecervos dúas actividades. Unha breve presentación teatral a cargo de A Tecedora de Soños, o grupo de teatro do noso instituto. E a continuación, unha proxección da curtametraxe Matria. Comezamos cos monólogos teatrais. Mulleres. Berlarmina marchou emigrada a Caracas. Jaya é unha nena que vive pobremente en Burkina Faso. Sonu deixou atrás a casa e, atravesando bosques e camiños, chegou a El Raval, Barcelona. Yasmín vive en Bagdad, Irak, nunha cidade que xa non é o que foi antes da guerra. Luzmila xunta todos os cartos que pode para mandalos ao seu fillo, Alá, en Bolivia. Irina deixou Kiev, en Ucraína, atrás, e agora acha tanto en falta o seu fillo e a súa nai fala con eles por teléfono, mais pouco, que non se pode gastar tanto. O diñeiro hai que aforralo para envialo a nai e fillo. Estas son algunhas das mulleres e rapazas que ides escoitar. Viñeron doutras partes do mundo, ou marcharon da nosa terra, sempre en busca dun futuro mellor. Algunhas delas ficaron nos seus países, estragados pola guerra. Porén, é posible que na procura dunha vida sen medo nin miseria, un día teñan que marchar. Escoitadeas. Os primeiros cartos que xuntei hai uns meses mandeillos a Israel, que cumpriu agora 5 anos. Mandeillos para que a súa avoa o levase a comer o burger que abriron na súa cidade. Alá, en Bolivia, a 2 rueiros de onde vivo. Cando tiven 17 anos, tiven un mozo, pero aquel mozo liscou. E agora ten Israel, que é o que máis quero neste mundo. E por iso vin a Madrid, para darlle mellor vida ao meu neno, e para que Israel poida ir comer o burger ou ter unha bicicleta de montaña se lle peta. Cando falo con el por teléfono, Israel contame as cousas insignificantes dos nenos e quere explicarme con detalle o partido de fútbol que xogou onte a tarde no patio do colexio. Non se dá o conta o pobo do que custa cada minuto. Cando volvimos de Alemaña, compramos un piso novo e mobles de primeira. Queríamos que todo fose como antes, pero mellor, con cartos e tempo para gastarnos. Pero nada era só o mesmo. Cando decía horta, meus fillos repetían Gemus Gárate. Cando decía río ou monte, eles repetían flus ou gevire. Pero cando eu decía casa, eles me van receosos cara a outro sitio.
solas na casa de Marilo. Marilo tiña as uñas dos dedos mañiños longas como gadañas en miniatura e usábaas para abrir os plásticos dos cartóns de tabaco, que tamén vendía. Aquelas uñas e os seus movementos tan delicados cos que abría os cartóns de ducados e de fortunas acaparaban toda a nosa capacidade de fascinación. Un fillo de Marilo marchou traballar fora e foi dar a Portugal, disque a Lisboa. O caso é que cando volveu para cá, casara cunha muller angolana, negra como a noite, que falaba portugués. E aquela muller, para nós extraordinaria, sen outra cousa mellor na que ocupase, puxose a axudar na tenda coa súa sopa. Ende xamais volvemos reparar nas uñas de Marilo. A moza aquela chamábase Rosalba. E sei que foi a primeira vez que sentimos que o mundo pasaba pola nosa vida. Kiev falaba para todo en ruso, e só na casa o ucraíno. Agora é ao revés, e a xente nova, como o meu fillo, apenas sabe ruso e fala ucraíno a remo. Fui mestra moitos anos, pero despois o soldo non daba para máis que para os estudos do meu fillo. Por iso vin aquí, para poder mandar dinheiro. Boto moitísimo en falta o meu fillo, que xa é maior, pero dá igual. É a comida e as amigas que deixei alá, cando sentábamos no verán nas terrazas de Kiev a tomar o café, e non nos importaba que se fixera de noite nin nada. Boto moitísimo en falta a miña nai, que está moi maior e soa. A miña nai gastou hai tempo moitos cartos en puro teléfono na casa, pero eu non podo chamala todos os días, porque non podo gastar tanto. A miña nai chora cada vez que falamos, e supónnos tristes e deprimidas. Cando paso ferro a roupa, penso na vida que levaba ali, en Kiev, e na vida que teño agora, que nunca imaginei. Estou aquí, porque unha nai sempre fai o mellor para os seus fillos. Non hai fonte na miña aldea. Só moi lonxe hai un río, onde vaixen beber as vacas e algún bicho. Por iso cada mañá a mamá camiña comigo. Camiñamos até esa fonte e até ese río. Todos os días é igual, todos os días, repetido. Cando eu sexa moi grande, vou levar a miña aldea, esa fonte, ese río, para que alí poidan beber as vacas, para que alí poidan beber os meniños. E a mamá xa non se canse e poida quedar comigo.
Atravesamos os silencios, os medos e tantos ríos. Deixamos atrás a casa, os patios, que foron meus. Atravesamos cidades, os desertos, mil destinos. Atravesamos lagoas, o mar de moura e os fríos. Deixamos atrás os rostros, os ollos que coñecemos, para chegar aquí, tan longe, e comezar a andar contigo. Aínda que agora todo o mundo arranxa as casas. Tenas ben caleadas, ben brancas e preciosas para o turismo. Cando vivíamos ali, a aldea era moi pequena e non tiñamos máis que o que traía o meu pai de xornal. E 4 cousiñas, porque a terra dali non é como isto. Así que, cando miña nai quedou viúva, non sabía que facer con 2 rapaciños tan cativos. E eu, aínda de teta. Eu non me lembro, porque tiña 2 anos, pero é como se o vise de tanto hilo na casa, toda a vida. Os 4 no tren, camiño do norte. E como do meu pai estaba tan recente, a miña irmá e máis eu, aínda que éramos como a 2 micos, íamos vestidas de loito, como a miña nai. Fíxate que barbaridade! Vestidas de negro, dos pés á cabeza. Así íamos. Aquela foi a viaxe máis longa de todas as viaxes longas que fixemos nunca. Eu non marchei, pero a miña irmá Belarmina, que me levaba a barbaridade de 14 anos, figúrese, ela sí que marchou, pero eu non, a min non me tocou. Belarmina foi para Caracas, que tiñamos ali os curmáns, pero non durou máis que 8 anos, a pobre, que celebramos o seu 30 aniversario o pouco de volver ela. O caso é que fomos buscala ao museo, miña nai e máis eu. Miña nai dixo que prefería quitarse de comer que non ir por ela. Prefiro deixar de comer que non ir por ela, dixo. E a nena ven comigo. Así que gastamos os cartos en alugar o coche de Herminio. Un Ford negro cos asentos forrados en pelveixa. Iso non se me quita da cabeza, porque era a primeira vez que eu ia en coche. Despois, no museo, había moita xente. E cando apareceu Belarmina, miña nai non chorou, nin dixo gran cousa. Porque miña nai era de armas tomar, e nunca choraba nin nada. Esa era miña nai. Pero xa de volta, cando demos a curva grande do Poeto, Belarmina berroulle a Herminio. Para, Herminio, para! E nosotros o vemos morrer do susto con aqueles caídos como da luada que daba. Miña nai, que estaba a esperar na veiravía, dixo: pero estás tola, nena, que fas, ó? Estás tola ou que? E Belarmina contestoulle que non, que dende que chegara a Caracas non volvera a cheirar o orballo, e que por iso facía, para cheirar a erva. Entón,
miña nai abrazouna moi forte. E as dúas puxéronse a chorar. E eu tamén chorei. E así fomos aquel día, as tres, de cara a casa. Dilles que pregunten por mí na aldea de Tiarrolle. Ali coñécenme. Saben quen é a miña nai, a que lle chaman Diemé. Saben quen é a miña irmá bebé, cal é a miña casa. Ali coñécenme. Dilles que pregunten por min a bella Misia, a que me viu nacer e me curou da febre. E tamén estivo unha vez na cidade de Tiesa por un dente de ouro. Que pregunten por min o meu curmán Macal, que leva os turistas na súa barca de pesca. Que pregunten a miña xente. Ali coñécenme. Non teño papéis, pero ali saben quen son. Ali coñécenme. Matria é unha cortometraxe dirixida polo galego Álvaro Gago Díaz no ano 2017. En xaneiro de 2018 acadou o premio do xurado do Festival de Cine de Sundance. Non foi este o seu único premio, xa que leva obtidos moitísimos recoñecementos dende a súa estrea. Incluso foi nominada este ano aos premios Goya. Está baseada na vida de Franciscas Iglesias Bouzón, a actriz principal e amiga persoal do director. Unha muller érguese cando aínda é noite para coller a bicicleta e saír a traballar a conserveira. Non está ben, desmáiase, pero ten que atender o traballo igual.
Ese día lémbrase de que ten que mercar un agasallo para a súa neta. Tamén ten que ir facer de comer para o seu home. Despois ten que volver a traballar e aturar os berros da xefa. Sen apenas ningún respiro, intuímos que os seus días son máis ou menos sempre así. En pouco máis de 20 minutos, Matria fai un relato realista das mulleres galegas. Álvaro Gago quixo facer un relato das mulleres que se encargan de traballar na industria, na casa propia, nas casas alleas e no cuidado dos demais. Puido ser unha ollada paternalista, mais aquí a ollada de Gago non pousa dozura nin nostalgia. É unha ollada fría nas cores, pero cercana, no achegamento da cama. Esta ollada acompaña a Ramona nas carreiras que fai dun lado a outro para termar nas obrigas. O actor non converte a protagonista en superheroína. Como tan de moda está últimamente retratar as mulleres do rural galego. Non gaba un matriarcado falso no que as mulleres teñen o poder. Na realidade, as mulleres teñen as cargas. Claro que ten moito mérito. E a película o que fai é ante todo recoñecer ese traballo. Pero esa morea de cargas coas que, malia todo, tiran para adiante. Non os convirten nas matriarcas, que a sociedade ás veces idealiza. Fano con mal humor, con dor de osos e con todo o dereito do mundo a falar, a non falar moito. A botar xuramentos cando o fan e a non sorrir ata que por fin atopan un momento de paz. É esa unha das principais preguntas que suxira a película. A que chamamos realmente matriarcado? A pura supervivencia nunha sociedade capitalista na que os privilexios non recaeron precisamente á beira das mulleres. O caso é que esta historia tan local, rodada en campados con xente real, cruzou o planeta e triunfou nunha chea de festivais, empezando por un dos máis importantes do mundo, o de Sundance, onde agora, fai un ano, Álvaro Gago recollía o gran premio do xurado. Despois deste fito inédito, no noso cine chegaron máis premios. E agora, xa como fin de traxecto, foi nominada ao Goya. Shh.